Boas tardes a todos e a todas. En nome do Consello de Redacción da Trabe de Ouro, quero agradecer que nos acompañedes hoxe neste acto de presentación dunha segunda xeira da revista. Como seguidores e lectores da Trabe, comprometidos co pensamento crítico, saben que desde o primeiro trimestre de 1990, cando saiu o primeiro número, e de maneira ininterrumpida, cada 3 meses, a revista cumpriu cos obxectivos iniciais de intervención como suxeito colectivo con vocación de axente transformador. Durante toda esta viaxe de máis de 30 anos, contamos coa xenerosidade do editor e fundador Olegario Sotero Blanco. Sen el, a súa axuda e sen a súa axuda editorial e solidaria, seguramente a Trabe non tería existido. Hai algo máis dun ano, por circunstancias alleas ao propio Consello de Redacción e polo ditado inapelable das circunstancias económicas, a revista tivo que buscar outra compañía de viaxe editorial. Atlántica de Información e Comunicación de Galicia S.A., editora da revista Tempos Novos, foi a partir do número 105 a que nos abriu esta segunda oportunidade, que non supón ninguna ruptura ideolóxica. A revista seguirá coa mesma motivación intelectual e civil daquel primeiro número de marzo de 1990. Calquera dos membros do Consello presentes hoxe poderían tomar a palabra e poderán o facer despois, pero para non estendernos demasiado e falarlles deste regreso despois do ano de silencio, están na mesa, deberían estar Fernando de Paz Villasenín, xerente da editorial, que por razóns de saúde e con febre hoxe non pode estar presente, pero que mandou un comunicado que lles vou pasar a ler, a quen queremos agradecer o valor de embarcarse nestes tempos pouco propicios para o pensamento crítico nunha empresa como é a edición da Trabe de Ouro. Temos que dicir que poucos de nós, os do Consello de Redacción, coñecíamos personalmente a Fernando, por iso o noso inmenso agradecemento por ese acto de fe ideolóxico que nos permite reiniciar a navegación dun produto cultural que poucos editores ou ningún está disposto a asumir cando non produce beneficios económicos. Están Francisco Fernández Rey, que todos vostedes coñecen, que non necesita presentación, además do inmenso filólogo, o traballador infatigable. Teño a sorte de compartir con ele a Secretaría da Redacción da Trabe, e que desde o primeiro número peza, polo tanto, fundamental neste proxecto, como en tantos outros nos que estenda a súa actividade. E pechará o acto o director da revista, Xosé Luis Méndez Ferrín, a quen tampouco vou presentar todo o que poida dicir, xa o coñecen vostedes. A Trabe foi e segue sendo o seu proxecto, sen el a revista sería impensable, aínda sendo un suxeito colectivo sen as súas ensinanzas e directrices, a revista non se convertiría xamais no que se converteu en un referente da esquerda nacional e internacional. Paso entón a ler o comunicado de Fernando de Paz, que por razóns, repito, de saúde hoxe non pode estar aquí, e que di o seguinte: boa tarde, grazas por vir a esta presentación da nova etapa da Trabe de Ouro, agora da man de Atlántica de Información e Comunicación de Galicia S.A. Cando há pouco menos dun ano o Consello de Redacción se puxo en contacto con nós para ofrecernos a posibilidade de asumir a edición da Trabe, non foi difícil tomar unha decisión. E, por suposto, foi unha honra e agora tamén unha responsabilidade, porque estaban depositando en nós a súa confianza para manter vivo un proxecto no que levaban traballando 27 anos. Atlántica de Información ten un longo percorrido na edición de publicacións periódicas. Somos a empresa que edita a revista Tempos Novos, que fai en abril o seu 21 aniversario. Tamén algunhas outras xa desaparecidas, como a revista de literatura infantil e juvenil Fada Morgana ou o suplemento de libros Protexta, que chegou a distribuir 15.000 exemplares gracias a un acordo con 4 xornais. Nesta empresa tivemos sempre claro que a supervivencia dun proxecto destas características está vinculada á existencia de lectores e lectoras, porque sen eles un medio de comunicación ou calquera publicación periódica non ten sentido. Por iso, as nosas accións teñen sempre ese obxectivo. Isto non significa que deixemos de lado outras vías de financiación, incluídas as subvencións, mais o noso obxectivo é sempre conseguir lectores, e particularmente aqueles que se comprometen
coas nosas publicacións de forma máis decidida, suscribíndose. Sabemos que ese é o camiño, e Tempos Novos é o mellor exemplo. Conseguimos superar a dura crise que se ceibou con outras publicacións grazas ao compromiso de suscriptores e suscriptoras, pero tamén sabemos que para conseguir lectores hai que ofrecer publicacións de calidade, e iso outro dos motivos polos que non nos costou decidirnos. A Trabe ten a calidade que unha publicación precisa para conseguir o seu público. Citaba anteriormente como vías de financiación as subvencións. Non podo evitar referirme a este asunto porque ten unha relevancia notable e poñerei por diante que, na miña opinión, non se trata de repartir de forma máis ou menos transparente, cousa que tampouco ocorre, unha partida orzamentaria. É indubidable que a Xunta debe, por mandato estatutario, protexer e fomentar o uso do galego, e a mellor forma que teñen de facelo non é repartir cartos, ou non únicamente, é crear estados de ánimo entre os non falantes para chegalos á lingua, e non empeñarse en crear estados de desánimo cando non de animadversión, que, como todos sabemos, tamén existen. Por iso é importante que proxectos como a Trabe se manteñan, e por iso asumimos o reto e a responsabilidade de darlle, polo menos, outros 27 anos de vida. Pola miña parte, máis nada, cedolle a palabra a outro membro da mesa, neste caso a Paco Fernández Rey, que falará como membro da mesa. Moitas grazas, Rosa, pelas túas palabras. Antes de nada, quero disculpar a ausencia dun membro do Consello de Redacción, Miguel Anxo Seixas, que estivo fora e chegou a avión un pouco tarde e non pudo vir comigo, pero díxome que o dixera públicamente. En 1989, en plena primavera do outono, que como de xeito tan poético os labremos da Terra Chá e doutras terras da Galicia interior denominan a estación do ano que máis ou menos vai da Vendima a Castañeira, Xosé Luís Méndez Ferrín xuntounos en Compostela, na sede da Fundación Sotelo Blanco, a un grupo de xente moi plural para estudarmos a posibilidade dunha revista de pensamento crítico que demostrase que existía un discurso alternativo ao daquela hexemónico da mundialización e do fin da historia. Unha revista para pensar o mundo desde Galicia e en galego, como fixeran os homes da xeración nós, e a vez anosar o pensamento alternativo de calquera parte do mundo. Na primavera do 90, xa o dixo Rosa, presentábase no Hotel Araguanei de Compostela o número 1 da Trabe de Ouro. Lembro moi ben dese día cando Ferrín, o director da Trabe, dixo que a revista era nacionalista e de esquerdas, pero que calquera pensamento agás a defensa do fascismo tería cabida nas súas páxinas. Iso sí, dixo Ferrín, con dereito a retrucar. A Trabe, cun deseño sobrio e elegante de Francisco Mantecón, levaba na proa como mascarón o texto "Estamos abertos a todos e a todo. Teimamos que nada do noso tempo e terra nos sea alleo", que estaba tirado de Galiza, unha folla poética de Cunqueiro, do Día da Patria, do ano 25, editado en Mondoñedo, con poemas del, de Manuel Antonio, Amado Carballo e outros poetas novos. A revista comezaba a súa singradura uns meses despois da caída do muro de Berlín, en plena vertixe e desconcerto provocado pola crise dos países europeos de socialismo real, e cando o posmodernismo era o pensamento dominante. Concebíase para un tempo novo, nacionalista e ideolóxicamente plural, co dereito á autodeterminación de Galicia e a súa independencia como algo innegociable. Era unha revista para resistir no momento en que comenzaba o longo reinado de Fraga Iribar. Desde o primeiro número sempre estivo moi presente a crítica á globalización e ás políticas neoliberais, con ensaios de Chomsky, Toni Negri, Samir Amin, Xavier Bence, Zizek e outros. A Trabe introduciu en Galicia as claves do pensamento contemporáneo, no que tivo un papel sobranceiro Paco San Pedro, aquí presente. No número 1 editouse un traballo de Alain Badiou e despois virían outros de Balibar, Lavicar, Rancière, Vadé, etc. Algúns destes artigos editáronse en galego antes que na lingua original e outros anosados, puxéronse no noso idioma. Na Trabe reflexionouse moi a fondo sobre o que era o posmodernismo.
Os grandes cambios que se deron na xeopolítica mundial e os cambios pacíficos cara ao socialismo en América Latina analizáronse en editoriais e artigos, do mesmo xeito que a situación sociopolítica galega se debullou nun boquiñón de editoriais con temas como o afianzamento e o retroceso do nacionalismo nas consultas electorais, a reivindicación da parroquia administrativa e da bisbarra e a conseguinte supresión de provincias e diputacións, a problemática do agro e da pesca, o papel dos medios para normalizar o idioma, sobre todo a Compañía Real de Televisión Galega, o desastre do Prestige, por suposto. Así mesmo tratáronse temas tan diversos como a Cidade da Cultura, os incendios de verán do 2006, que puxeron no 2006 a descoberto a gravidade da ausencia de ordenación do territorio, o centenario da Real Academia Galega, que se presentou perante o povo para convidalo á meditación histórica sobre o seu destino, o voto emigrante, o laicismo en Galicia, a recuperación da desacralizada Igrexa de Bonaval para convertela nun territorio ceibo, como é ceibo a literatura galega, o da literatura galega que os que en Bonaval están axudaron a liberar, o esmorecemento da Galicia interior pola bancarrota do complexo agrario galego, a diminución da edición de libros en galego por falta dunha política pública de apoio, e houve un tema moi especial que o tratamento que se prevía a morte das nosas caixas de aforro, sobre o que Xavier Vence, ben editoriais, ben artigos, fixo excelentes análisis, excelentes profecías que, por desgraza, se cumpriron. E moitos editoriais apoiaron os procesos de unidade política que lles ofrezan ao povo galego e ás clases populares unha ferramenta eficaz para conquistar o presente e o futuro sen exclusións, e desde unha posición sempre inequívocamente de esquerdas. Ademais, a cuestión nacional de Cataluña e de Euskadi estiveron sempre presentes, e tamén a política real e a política lingüística dos países celtas e irmáns. No ámbito das ciencias humanas e sociais, Galicia estivo, obviamente, moi presente, con reflexión sobre a historia moderna, o agrarismo, a economía, o medio ambiente, os medios de comunicación, reflexionouse sobre o patrimonio marítimo etnográfico e outros tipos de patrimonio, sobre o feminismo, pedagogía, didáctica, etc. Analizáronse en diversos artigos as artes plásticas e a abstracción en Galicia e tamén a deriva das artes plásticas e da arquitectura cara a cultura do espectáculo. Tratouse a psicanálisis, a saúde mental e o neoliberalismo, o darwinismo, o evolucionismo, temas científicos como o labor pioneiro de Parga Pondal na xeoquímica española, ou a achega de Luis Iglesias na Universidade de Santiago, este gran científico galego con sentido social e ciencia. Na relación literatura e sociedade, con especial referencia ao caso galego, houve contribucións de Ferrín, de Figueroa, de Gonzalo Millán, de Cordal e doutros. E en diversos textos Figueroa anosou ensaios da situación doutras literaturas, particularmente da vasca. O israelí Eben Zohar reflexionou en varios artigos sobre a planificación cultural e a creación de entidades, e Marcial Gondar sobre a identidade cultural cunha visión desde Galicia. Ferrín e Anxo Angueira analizaron en varios traballos a importancia do coloquio do Padre Sarmiento, obra que é o alicerce do edificio da literatura galega contemporánea. E publicáronse traballos, algúns fundamentais, sobre as tres coroas poéticas do noso rexurdimento, sobre Rosalía, Curros e Pondal, pero tamén sobre clásicos como Cabanilla, Risco e Pedrallo, e outros máis novos, Xoana, Blanco Amor, Cunqueiro e moitos outros autores. Tivemos en conta, nos casi 30 anos de que falou Rosa, os clásicos da literatura universal, Brecht, Schiller, Martí, Esa de Queirós, Cervantes, Valle Inclán, e tamén a contribucións salientables á nosa literatura medieval de figuras como Tabani ou o californiano Charre, que foi quen descubriu fragmento de 7 cantigas de amor musicadas de Don Denis, e, por suposto, investigacións de galegos como Moncho Pena ou Souto Campo. Anosáronse en todos estes anos textos de diversas linguas, sobre todo poéticos, e normalmente acompañábase o texto original, cando era poesía, co texto galego. Darío Xoan Cabana fixo con poetas occitanos, Manuel Outeriño
que un dos esteos da trave en todos estes anos anosou moi diversos autores. Eu simplemente quero salientar que no ano 94, cando Sigmund Himmler aínda non era premio de literatura, e moita xente non coñecía, saiu na trave unha escolma ventureira, chamoulle Outeiriño, deste premio Nobel de literatura, primeiro que non galego. A parte de traducións, editáronse textos inéditos de moitos autores galegos, de María Mariño, de Novoneira, de Valente en galego, algún documento de Castelao, textos medievais e textos inéditos de clásicos como Boucebrei ou do propio Ferrín, o texto de Vidal Bolaño, sin ir máis lonxe, que en certo modo foi o seu testamento literario, tamén o publicamos. Carmen Mira dou a coñecer o primeiro poema en galego de Xoán Manuel Pintos. Salgado publicou textos inéditos de Pedrallo, Outeiriño, inéditos de Pedrallo, de Risco, de Castelao, do Bao, de Manuel Antonio, a xeitos trouxo entregas de notas léxicas de Manuel Antonio. Miguel Anxo Seixas deu a coñecer poemas inéditos de Noriega, de Cunqueiro, de Seuane, de Paz Andrade, etc. Tamén tivo presenza na sección de textos a literatura en galego das comarcas extremeiras, totalmente descoñecida, gracias a xente como Xoán Bavarro, que publicou unha amplia escolma poética mediante Ferrería, que naceu en Taramundi, é un dos epígonos do Rexurdimento galego. Anxo Angueira publicou poemas inéditos en galego dunha poetisa viva, Belén Rico da Veiga, e analizou o poemario en dialecto berciano galego de Morales. Nas páxinas da trave sempre estivo presente, moi presente, a complexa situación da lingua galega. Tratouse a problemática da elaboración do galego moderno e a relación co portugués, en moi diversos traballos, as eivas dos modernos dicionarios de galego, a problemática da terminoloxía científica, a onomástica. Xa no número 1 se analizou o papel do nacionalismo no moderno proceso de dignificación e socialización do galego, e despois foron aparecendo traballos sobre política e planificación lingüística, papel dos medios de comunicación, etc. E a situación de idioma debullouse en varios editoriais, debullouse a fondo. Entre outros, tratouse nun editorial o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, que promovera o goberno de Fraga cando era vicepresidente Feijóo, e que se aprobara por unanimidade no Parlamento. Debullouse as bases do que sería logo o decreto de plurilingüismo que pexa o ensino no galego, que, como ben sabedes, foi a primeira vez, o primeiro documento no que se lle poñen pexas límites á normalización, xa que se afasta no ensino de ámbitos como técnico-científico. Tratouse a aprobación de Puntogal no momento mesmo en que se aprobou, que, como sabedes, Puntogal permite contarnos na rede un dominio propio, que é vital para a visibilidade da lingua e da cultura galega e da propia Galicia. E antes de que se aprobase, Manuel González, que era presidente da Asociación Puntogal, fixéranos unha crónica de como estaba indo a cousa antes de aprobarse este dominio. A situación do galego extremeiro de Asturias, León e Zamora estivo moi presente xa desde o número 1, en que publicamos un manifesto histórico, que é o manifesto de Celanova do primeiro Congreso da Lingua e a Cultura Galegas en Asturias, León e Zamora, que organizara o Clube Adiante, e que hai unhas actas preciosas que despois que preparara está aí presente, non me acordo. Bueno, ben, despois. Ademais, atendeuse a problemática de linguas minorizadas de Italia, de Francia, das linguas de Portugal, o mirandés e o tabarranqueño, e outras situacións lingüísticas. Portugal, a súa situación sociopolítica aparece xa no número 1 da revista, nunha entrevista de Outeiriño ao Telo Saraiva de Carballo, símbolo da Revolución do 25 de Abril. E, nos números máis tarde, Vasco Gonçalves, outro heroe da Revolución dos Prados, escribiu sobre o futuro de Portugal. E tiñamos no Consello de Redacción a un xornalista portugués, Viale Moutinho, que tanto leva feito para irmandar as culturas do alén e do que in. Publicaron ensaios sobre literaturas africanas de expresión portuguesa. En o 93, a Trave editou
no original portugués, Poesía de resistencia de Cairana Xarana Guzmán, unha persoa prácticamente descoñecida en Galicia, pero uns anos despois si foi coñecido, xa que Xarana Guzmán acabou sendo o presidente da República de Timor cando Timor se fixo independente. Na sección de publicacións fíxose referencia ou analizáronse moitas obras de creación literaria e moitas traduccións de clásicos universales, fose Homero, Sartre, obras científicas e demais. E unha sección moi viva era a da crónica, e aquí os temas eran do máis variado, desde publicarmos o discurso de Sigmund Freud cando foi nomeado e recibido como honoris causa pola Universidade da Coruña, texto sobre o documento 10º da CASI, ou texto sobre o Foro Mundial de Porto Alegre, ou discursos os discursos do Petrón de Ouro, ou textos de homenaxe a Moncho Reboiras no cementerio de Imo cando no 2010 se restituiu oficialmente a súa figura como vítima do franquismo, textos de homenaxe a Ángel Casal que se fan ali ao pé da Gavia de Cacheiras, onde apareceu o seu corpo, a uns centos de metros desa Gavia, hai uns anos xente do Consello de Redacción da Trave e outros organizamos creamos o que foron a Rede Escarlata, etc. Tamén publicamos moitos manifestos de diferentes colectivos, e algo tamén que quería indicar aquí é que desde o número 8 todos os números da Trave teñen unha ilustración de Pepe Carreiro que glosa de xeito moi visual as ideas que suxiren ou que se expoñen no editorial. Ata decembro do 2015, a Trave, xa o dixo Rosa, existiu mercé o empeño e o xeneroso apoio material e humano da editorial fundada por Olegario Sotelo Blanco. Nos case 16 anos do goberno de Fraga Iribarne, a Xunta de Galicia non comprou ni un só exemplar para as bibliotecas de Galicia e non inseriu ni un só anuncio na revista. Nada. Cando despois veu o goberno bipartito, a Consellería de Cultura de Ánxela Bugallo limitouse a mercar 300 exemplares de 2 números, pero non fixeron suscripcións para centros e bibliotecas, que realmente era o que importaba. Hai que dicilo que a axuda institucional que contribuiu á existencia e difusión da Trave en todo no Estado español procedeu do goberno central, desde a época en que Semprún era ministro de Cultura con Felipe González, e despois tamén os diversos ministerios de Aznar, estivera Esperanza Aguirre, Mariano Rajoy, quen fose, o Ministerio de Cultura ou de Educación e Cultura comprou exemplares da Trave que se mandaban ás bibliotecas do Estado, algunhas galegas, que les dicían, quer dicir que a Trave está por España adiante gracias ao Ministerio de Cultura. Tamén bibliotecas e centros de fora suscribíranse a título particular, pero isto eran de 250 a 400 exemplares que saían con cada número, que era moito, pensando na difusión, e máis nunha revista que está íntegramente en galego e que só de cando en vez aparece algún artigo en portugués. A parte do apoio editorial de Sotelo Blanco, que foi fundamental, a Trave existiu e resistiu gracias aos moitos colaboradores que traballaron xenerosamente sin ninguna remuneración e, por suposto, polo labor constante e tamén non remunerado de todos os membros do Consello de Redacción. A Trave, xo adiantou ante Rosa, encallou, hai que dicilo, encallou no Nadal do 2015 por problemas económicos da editorial que a patrocinaba. O Consello de Redacción nunca deixou de traballar. De feito, tiña totalmente preparado o número 105, que era o da primavera do 2016, que Sotelo Blanco non editou. Estaba totalmente feito. Ao longo do ano 2016 e parte do 2017, os membros máis activos
os máis antigos, do Consello de Redacción, con Ferrín, como sempre, termando do leme, fixemos o imposible para sacar das pedras a revista, que digo, estaba encallada. E nese esforzo por desencallala, acabou nos botando unha man un remolcador, Fernando de Paz e Atlántica de Información e Comunicación de Galicia. Por eso, desde maio do ano pasado, agora con periodicidade cuadrimestral e non trimestral, a Trave continúa a súa singradura na procura de novas illas onde fondear e de novos portos onde atracar, e para seguirmos vendo o mundo desde Galicia e en galego, e tamén en portugués. Na anterior xeira, no editorial do número 99, que era do verán do 2014, facíamos unha análise detallada no editorial do proceso independentista de Cataluña, en Cataluña. Nesta nova xeira, que en realidade non é tal nova, digo, non é tal porque respétase totalmente a estrutura das seccións anteriores, o deseño de Mantecón, ainda que hai uns pequeniños detalles, pero no esencial é o mesmo. Digo que nesta nova xeira, Cataluña é un dos temas preferentes, un deles. De feito, na sección de crónica do 105, primeiro, editamos en galego o documento base para unha futura Constitución da República de Cataluña. No número 106, a crónica tamén versa sobre a situación catalá. E o 107, que está no prelo, o editorial versa sobre Cataluña e todo o que pasa en España, a situación sociopolítica de España hoxe e o que está pasando en Cataluña. Coincidiu o inicio desta nova singradura co feito de que por primeira vez unha obra de Valle Inclán se puidese representar en galego. As galas do defunto, Esperpento, a cargo do Centro Dramático Galego. Por este motivo, na sección de textos desta nova xeira, do 104, editamos a traducción inédita da obra que no 1998 fixera Méndez Ferrín por encargo da Mesa pola Normalización Lingüística, da que se realizaran lecturas dramatizadas de carácter ilegal. As persoas que nos embarcamos con este proxecto, exactamente igual que desde 1990, andamos na procura da trave de ouro, é dicir, na procura da cultura e da plena liberdade. E seguimos a soñar e traballar por unha Galicia autodeterminada, onde a lingua galega sexa a norma e nunca máis excepción. Moitas gracias. Non sei se vou poder falar, pero estou me va a desentender porque estou rouco non é gripe, o que teño non vos vou transmitir, pero é un catarro forte que ten estes catarros cavernosos que teñen os vellos, que parece que falamos desde dentro dunha tinalla. E, bueno, pero como xa non queda moito que decir, non queda nada que decir, e tampouco vou reiterar o que dixo Rosa e o que dixo o Paco, pois simplemente dar unhas pequenas pinceladas para tratar de deixar claro que a trave de ouro que agora se inicia é a mesma trave de ouro que se iniciou anteriormente. Pasa igual que ti, que sempre falas dos barcos. Eu agora acordome de que cando era pequeno había un Queen Elizabeth que despois o vin e non era o mesmo Queen Elizabeth, pero era un Queen Elizabeth, sería o 2 ou o 3, e non lle poñen porque os barcos, como as revistas, teñen un espírito, teñen un auténtico espírito, un espírito laico, materialista, pero que é o barco, é o estilo do barco. Ten un estilo, unha forma de estar no mundo. Entón, esta revista vai manter na segunda etapa, pois vai manter algunhas das, bueno, a totalidade do seu espírito e algunhas cousas de forma moi especial. Por exemplo, desde o punto de vista visual, desde o punto de vista da
da materialidade do obxecto ten un diseño diferente, pero ese diseño mantén o design da revista anterior do modelo anterior, que fora concebido por un gran amigo noso e membro do Consello de Redacción, Francisco Mantecón. Francisco Mantecón diuse conta de que en 1999, nos dimos conta todos ao principio, de que a principios de 1999 dominaba unha estética que Francisco Sampedro se oía chamar Tintimán noutra publicación previa a esta chamada Espiral, absolutamente ilegal, con outras características, que o espírito no que o cultural se centra, os aspectos culturales se centran na imaxe, se centran no deseño, e o deseño pasa a ser protagonista. Unha das características, penso eu, do posmodernismo, que era o que primaba naquel momento. Non digo posmodernidade, porque sino posmodernismo, porque a palabra é de orixe inglesa e forma parte da tradición cultural inglesa. O modernismo é en arte e en literatura, modernismo no mundo británico chámaselle o que nós chamamos máis ou menos vanguardas. Entón o que ven despois nós estamos, non aceptamos ese xogo. Estábamos de acordo que o modernismo é a lógica visual e artística do capitalismo na súa época última, ojalá sea así, é que nós estamos pola pensamento forte, non polo pensamento nin líquido, nin gaseoso, nin de ninguna parte, non polo pensamento tal como se entende o pensamento e a filosofía desde os presocráticos aos nosos días, pasando por Carlos Marx. E entón iso levounos a facer unha revista que ia a contracorrente, totalmente a contracorrente. As revistas literarias que se estaban facendo eran todo dibuixos, todo colores, todo Tintimán. E tanto en Galicia como no resto de España, e como no mundo, como en Portugal. A trivialización do pensamento, a banalización do pensamento, pero nós estamos a favor de un pensamento forte, tamén a favor de unha sentimentalidade radical forte, como dunha nova subjetividade. Nese sentido estábamos na tradición sartreana, non noutras tradicións que negaban o subjetivismo, pero incorporado a ese pensamento forte, ou engranado, unha cousa ca outra. Pois alguén comentou dentro da revista que unha dos aspectos máis funestos do posmodernismo era que na literatura non é que desapareceran as ideas nin o pensamento, é que desaparecían os grandes sentimentos, os grandes radicales sentimentos, e se eclipsaba a traxedia. Esa morte da traxedia iba con morte dos grandes sentimentos iba acompañada da morte das ideas. Da morte das ideas non, do desexo de que morreran as ideas por parte do capital monopolista transnacional naquele momento. Para eso mobilizaba en 1999 os seus filósofos con carné da CIA, como Fukuyama, como Huxley, que producían pensamento según o cal pois a historia terminada. Eu creo que non sabían que Marx xa falara da fin da historia, pero chamándolo a outra cousa, non? Da fin da historia política. Pero en todo caso nos enfrentábamos con unha trivialización do pensamento, da arte, das ideas, da sensibilidade, e tamén un período tremendo de embotamento da radicalidade da reivindicación nacional galega. Era moda en 1999
moda que persiste, aínda dicir que Beira se pasara coa idea de colonialismo interior, que eso non existe, que en todo caso existirá outras cousas, outras formas de dependencia. Entón, evidentemente, estábase a medida que o marxismo era ridiculizado, moitos seguidores do marxismo participaban dese antroido e ridiculizaban por terra, mar e aire o pensamento marxista en Galicia como en todo o resto do mundo. Bueno, entón, esta revista non ten santos, como decíamos os nenos pequenos, non ten máis dibuixo que un dibuixo crítico de Pepe Carreiro a partir do número 5, creo que non sei, que número é, 4 ou 5, non ten. Isto foi un desafío, hoxe non, pero naquele momento causou sorpresa. Aquí fálase de pintura, moito, por certo, e fálase de artes plásticas. Agora non hai. Fálase, esta é unha revista verbal, de palabra, non é unha revista espectáculo. En realidad é unha resposta radical frente á espectacularización da arte, da cultura que se daba en 1999. Isto continúa, e como continúa o estado de cousas de outra forma, tamén a segunda etapa da revista terá esas mesmas características. Só, excepcionalmente, pois, hai dibuixos. Agora, volvemos a idea do pensamento forte. Tanto volvemos a idea do pensamento forte frente ao pensamento feble, que no número 1, o artigo número 1 é o fin da filosofía e do nihilismo de Alain Badiou, enviado por este filósofo marxista francés. Digamos, número 1, se que hai números na filosofía que non sean pitagóricos, pois aparece na revista en primeiro lugar. Podía ir en segundo ou en terceiro, pero escollouse o primeiro lugar de preferencia para sinalar que ese iba a ser un camiño, traducido por Paco San Pedro, pero que tamén ocupa un dos primeiros lugares do elenco inicial do índice co seu artigo tomado, como todos sabedes, do Manifesto Comunista: todo o sólido se esvaece no ar. Pois sí, eso é certo. Nós procuramos non esvaecer no ar e continuamos. Esta revista, xa desde o primeiro número até hoxe, quixo estar ao pé dos problemas concretos de Galicia. Aquí hai xa no número 1 un artigo de Xavier Belce sobre os incendios forestais como signo como signo do liberalismo económico, unha consecuencia do liberalismo económico. E así continuou toda a revista nesa liña de crítica do liberalismo económico. Seguirá a súa segunda andaina. A literatura galega está presente, como xa se dixo, e seguirá estando presente desde o primeiro número, como está tamén a lingua. Será unha das constantes, como quedou claro con correlatorios anteriores de Rosa e de Paco, pero o que pasa é que nós estábamos un pouco fartos de que o nacionalismo galego actuante, o nacionalismo galego máis parlamentario, non? O que está no Parlamento, porque nós non, ainda que éramos de distintas procedencias políticas, pois nós mesmos non estamos, pero o único que pasou por o Parlamento foi Berce, se non me equivoco, pero anos máis tarde, non? Entón, o que había que estar nos problemas, no problema da lingua, dentro do nacionalismo deixáranse de falar, se é que alguna vez se falou, do feito de que Galicia é máis grande que os límites das 4 provincias,
que hai máis Galicia, alén dos montes de Zamora e alén das montañas de Ourense, e alén do río Eo, claro que hai máis Galicia. E esa Galicia vive, e son casi 100.000 persoas que falan galego, e que algunhas delas, moitas delas, non queren ser galegas, pero hai moitas máis na Galicia administrativa que non queren ser galegas. É unha das características do noso país. É dicir, que falan castelán e que odian o galego. Sí, e odian a Cataluña, claro. Bueno, pero tamén as hai na terra e a navio, pero tamén as hai que non. E entón hai unha, na Trave de Ouro, supón a volta a pensar a Galicia extremeira, con protagonismo evidente nesta línea dentro da Consello de Redacción, tendo aquí presente Francisco Fernández Rey. No número 1 da Trave de Ouro, para avisar de que iso iba a ocurrir, xa aparece unha crónica do primeiro encontro do galego exterior que tuvo lugar en Celanova, convocado por o Clube Cultural Adiante, se non me equivoco, non? O Clube Cultural Adiante, o cal vai que o meu discurso vai achegando ao seu fin e me achegue a un tema. Desde o número 1 da Trave de Ouro, a revista estivo próxima ao movimento obreiro. Non é unha revista ideolóxicamente obreirista, no, simplemente está desde o seu primeiro número dentro do movimento obreiro, porque a revista é un produto, entre outras cousas, dos debates e discusións que teñan lugar dentro do Clube Cultural Adiante, que citamos antes, e o Clube Cultural Adiante orgánicamente pertenecía a CSTK. Por lo tanto, unha vez que deixou de ter vixencia o Clube Cultural Adiante, porque todas as cousas nacen, morren ou se gripan, pois boa parte do Consello de Redacción inicial procede dese mundo, o mundo da CSTK, ou de outros mundos próximos ao movimento obreiro, e iso é outra das características da revista, que se manteñen, que se van manter na segunda etapa. En fin, Portugal xa se falou, a entrevista do número 1 ao Telo Saraiva de Carballo marca unha dirección. Nós somos pro-portugueses, pero non somos pro-portugueses idealistas, somos pro-25 de abril e somos pro-Vasco González, que promove, que escribe un artigo iluminador sobre o destino da Revolución Portuguesa, non sei se no número 2, citaxe antes, ou no 3, quer decir que nós estamos co 25 de abril e estamos tamén moi preferentemente co PCP, non? Ou polo menos a maior parte de nós. Isto vaise deixando notar de editorial en editorial. E con isto termino para insistir en que a nova Trave e a vella Trave son as mesmas. Está plegada ao tempo e por eso está cambiando. As cousas cambian cando se pregan as circunstancias históricas, cando se pregan as loitas concretas, cando se pregan as respostas que hai que dar ao enemigo. O enemigo sigue sendo o mesmo, capital monopolista de Estado, e en Galicia os seus secuaces, os seus votarantes delegados, que son o Partido Popular. Nos estamos contra, editorialmente, editorialmente, teóricamente, prácticamente. Non somos anxélicos, non? Sabemos onde está o poder e a quen hai que arrebatarle
arrebatarlle o poder. Esta revista naceu con tempos de Fraga Iribarne, viviu, mentre viviu Fraga Iribarne, a revista estivo en contra del, e con posterioridade estuvo apoiando a unidade de todas as forzas nacionalistas de esquerda, na medida en que se poidan e haxe a disposición subxectiva para facelo, na mesma línea que estuvo Castelao no 1936 no Frente Popular. Hai cousas que non caducan, hai puntos de vista que non caducan. E aquí se publicou por primeira vez o que sería impublicable en calquera outra revista, nacionalista ou non, o chamamento a Unidade Nacional Popular do Oposición Soto. E aquí sempre se dio en conta, sempre que houve ocasión, en todos os medios, dos congresos, das ponencias e dos acordos dos congresos de todas as forzas nacionalistas de esquerda. Na medida en que chegaban a nós, a veces non era posible porque algúns non chegaron a tempo. Entón, isto que aparece xa definido no número 1, prácticamente todo, é o que despois seguirá durante todos estes anos, e agora trataremos de continuar con outras palabras, con outros medios, na etapa a seguir, mentras teñamos forza. De todas maneiras, esta revista ten unha peculiaridade, é que é unha revista que acadou unha madurez tal que se fai a si mesma, non a fai o Consello de Redacción. É un organismo vivo que se autorreproduce, hai que guialo, non hai que deixalo que fa o que queira, pero entre todos ímolo guiando e vemos que é posible un tanque de conciencia, unha conciencia colectiva, o que en parte chamaba Lenin partido, é dicir, un lugar donde se pensa e se pensa colectivamente para acción, para actuación. E isto vai continuar sendo así. É posible que se acabe con a nosa vida ou ca vida de algúns de nós, nos que estamos máis próximos á liña final, pero é posible que siga reforzándose, renovándose e continuando para diante. Cambiamos de editor, pero penso que non cambiamos de protector administrativo. Non sabemos facer unha trave de ouro. Aquí están parte dos membros do Consello de Redacción. Hai tamén aquí moitos colaboradores que, xeito que os membros do Consello de Redacción son os que constituyen ese xeito colectivo, pero é posible que entre todos podamos seguir moito tempo máis. Pero a mí tamén é impresionante que a trave de ouro vai ter que seguir mentras as circunstancias adversas sigan. Ou se non é a trave de ouro, terá que ser algo moi parecido á trave de ouro, que teña que estar en constante análise do que acontece no país con vistas a unha súa liberación nacional e social. Pues moitas gracias.